Manuel Baltar asegura que cumprirán o obxectivo de dar a coñecer os candidatos ás eleccións municipais de 2023 antes do mes de agosto, día ademais que hoxe mesmo podería dar 71 deses 92 nomes. Dixemos que antes de rematar este ano 2022 teríamos os 92 números 1 da provincia. Hoxe, a día de hoxe, pola tarde ou dentro de media hora, poderíamos dar 71 deses nomes, co cual é un proceso no que o Comité Electoral Provincial pois xa leva traballado e é unha mostra da potencia da organización, de estar en condicións de un ano antes das eleccións identificar con nome e apelidos os número 1 de cada un dos concellos e as vilas, pois tamén hai nalgúns casos nos que haberá congreso, estamos a falar do horizonte do mes de setembro e outubro, pero exixen tamén un tratamento diferenciado xunto co da cidade, pero temos dos 10 concellos de máis de 5.000 habitantes cos que ten a provincia, pois en 6 xa bastante claro cal vai ser o número 1. Con preto de 30.000 afiliados na provincia e todas as xuntas locais funcionando, Baltar cree que hai moitas ganas de facer política. Creo que a xente ten ganas de encarar ese 28 de maio de 2023 coa maiores das expectativas, non? Entón, nas vilas tamén vai a ser así, somos conscientes de que temos que contar con maioría absoluta, que nos presentamos para gañar, nos presentamos para gobernar, outros se presentan para que o PP non teña maioría absoluta, iso é bastante doado, pero nós temos que ser capaces non só o número 1, sino o resto da candidatura de ofrecer pois unha capacidade de conexión e de empatía coa veciñanza e, sobre todo, facer ver para o que serviron, nalgúns casos, gobernos de conveniencia durante este tempo. En algúns deses concellos estouparon e, polo tanto, facer ver que hai que apostar por gobernos e por candidatos e candidaturas solventes, que sexan capaz de gobernar por si mesmos, contar con maiorías absolutas, e creo que esa é a clave do éxito e a clave da confianza.